Francisco Miguel era un explorador de formas, unha persoa do seu talante, unha persoa elegante, unha persoa, un artista, unha persoa republicana, unha persoa de esquerdas e antifascista como era Francisco Miguel, pois era tamén obxecto de envexa e de sospeita continua, non? Xa sábense realmente os nomes e os apelidos dos asesinos. Neste caso foron guardia civís e falanxistas, non? Sábese tamén que foi ademais torturado, sábese que foi torturado en Meicende antes de ser asesinado en Bertoa, no campo de Morgade, onde depositaron os cadáveres del e dos outros 3 compañeiros. Eu comparo a Francisco Miguel con García Lorca. Que obra tería producido García Lorca se seguise con vida un xenio da súa natureza? E o mesmo é Francisco Miguel. El foi asesinado, pero que pintura, que creación artística tería producido Francisco Miguel ao longo dunha vida normal, non? A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.